O Concello de Ribeira reclama un convenio a portos para poder celebrar as festas do verán. O Goberno municipal presentou alternativas para garantir a actividade dos mariñeiros. Esta mañá, membros do Goberno de Ribeira mantiveron unha reunión de traballo coa xefe técnica da zona centro de Portos de Galicia para abordar a situación das festas do verán. O alcalde da localidade, Luís Pérez Barral, recordou que se trata dunhas celebracións que levan décadas desenvolvéndose no espazo portuario sen ningunha problemática a toda agora, e propuxeron solucións para que o Concello conte un ano máis cunha actividade clave para moitos sectores ribeirenses. E por iso, dentro do Concello de Ribeira, presentamos alternativas para evitar que as festas de Ribeira teñan que ser deslocalizadas a outros emprazamentos, pero tamén unhas alternativas que garanten o uso portuario das instalacións que teñen unha afección máis ampla, non? Estamos falando de que o Concello de Ribeira no día de hoxe trasladoulle a Portos de Galiza unha proposta alternativa de uso. E, por tanto, mediante a asinatura dun convenio, poderíamos levar adiante a celebración das festas de maneira habitual, no emprazamento de sempre, pero tamén cunhas garantías. E confianza para que os mariñeiros de Ribeira poidan ter un acceso directo aos pantaláns para poder desenvolver a súa actividade con normalidade. Desde o Concello de Ribeira dicímolle a portos que todos os accesos que son aos pantaláns que van tanto da terceira lista como da sétima lista van a estar libres, vigilados tanto pola policía local como polo GAE, para ter que non teñan ese problema para poder entrar nas súas embarcacións, tanto nas ramblas, para poder se pasa algo, unha emergencia ou así, ou tanto nas ramblas que están xunto á lonja, van a estar libres totalmente por se un barco quer atracar ou algo, ou pasar algo no mar, sin ningún problema. E depois dos pantaláns, esas portas van a estar máis abertas do normal, porque vai a poder entrar un coche, tanto marcha atrás, para poder descargar un rastro, unha garrafa de gasolina, ou todo o que necesita para levar dentro desa embarcación. Pérez Barral recordou que queren poñerlle solución o antes posible a esta problemática cos terreos portuarios. Que garantan que os feirantes poden montar as súas atraccións e, por tanto, traballar de maneira digna no Concello de Ribeira, tamén garantir uns beneficios económicos e sociais para o comercio, hostelería e veciñanza de Ribeira, e tamén facendo propostas en positivo que permitan desbloquear a situación e que Portos entenda que Ribeira non ten outro espazo alternativo onde colocar as súas atraccións de feira. Os representantes do goberno ribeirense apuntaron que agora mesmo o que ten a última palabra é Portos de Galicia. Negar a súa instalación de ahora en adiante como por, básicamente, poderíamos alegar que son criterios políticos, entendemos que non é correcto. Nós demos alternativas basadas, xa dixen, nun plan alternativo, así como tamén ofrecemos de forma directa a Portos de Galicia que se realice un convenio como o que se acaba de firmar no día de onte, por exemplo, con Culturmar, para facer neste mismo porto outra actividade de tipo lúdico, sin que houbera ningún tipo de problema. Por lo tanto, na zona do Porto de Ribeira hai zonas definidas de vermellas ao ser só de uso portuario, polo que se proíbe calquera uso que non sexa este, algo sobre o que o Concello quere facer. Unha proposta motivada dentro do Goberno municipal onde se estableza que en Ribeira non hai espazos alternativos onde poder albergar estes festexos, porque son un espazo inmenso e, por tanto, non hai outra alternativa, e tamén con informes técnicos por parte do persoal do Concello onde se estipule que as festas de Ribeira teñen que estar nese lugar con esas garantías que acabamos de decir, non? Que sempre os usos portuarios teñen que prevalecer sobre calquera outros, pero entendemos que as festas de Ribeira van a poder celebrarse de maneira habitual sempre cando podamos chegar a un bo entendemento. Esta mañá presentouse por Rexistro de Portos a solicitude para contar co convenio, algo para o que non hai prazos. Ben motivada, articulada en base a tanto a Lei de Portos de Galicia como dos regulamentos que rixen os usos portuarios, na que se solicita exactamente isto, a celebración dun convenio. Por lo tanto, isto, unha vez entra dentro do rexistro de Portos de Galicia, non ten un plazo, pero é unha cuestión de unha resolución por parte do presidente de Portos de Galicia, que ten que ler, se non estou equivocado, creo que son 3 folios, e decidir se quere firmar un convenio ou non. E afirmaron que o goberno galego non pode castigar a cidadanía de Ribeira por motivos políticos.